Noemi e son dependenta nunha tenda de roupa. Eu son Breogán e son mestre de baile. Vivimos nunha casa moderna e funcional con 2 nenos pequenos. Ares, de 10, e Cora, de 7 anos. Con 2 nenos pequenos e 2 gatos, e 2 cans, unha tartaruga, moitos peixes... Somos unha gran familia. Pero temos un cuarto que é un gran desastre. O cuarto dos xoguetes, por dicir algo, porque serve para todo. Mais que para que xoguen os nosos fillos, isto parece un gran trasteiro. Aquí sempre remata todo. É onde xogan os nenos, onde estudan, onde nós facemos exercicio, onde temos almacenaxe de todo tipo. É un cuarto para todo e para nada en concreto. Precisamos axuda urxente para darlle un pouco de xeito a este caos. Podedes axudarnos? Hola, hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Noemi, Breogán. Sí. ¿Cómo estades? ¿Todo ben? Ben, sí. Bueno, esta é a vosa casa. Sí? Casaza casoplón, Vamos a enseñar un poquinho para que vexas. Adiante, pasade. Mira, Bueno, está aquí todo xuntiño, salón, Temos aquí a cociña... zona do salón, con vistas así ao xardín. Ah, pero vai a zona exterior tedes aí, non? Tedes un aquapark aí montado, piscina casi olímpica con tobogán. Ve, os nenos Que aquí... maravilla. Xogar cos nenos. Claro, porque tedes Claro. 2 nenos son, non? Dous nenos pequenos, Como sí. teñen que pasalo aí no verán. Mi madriña, isto pareceme comodísimo. Ostras, vou ter que rachar coas Podes regras. probalo, pero despois igual Despois, xa non te despois Igual probo. non Bueno, te vou queres probar, levantar. veña. Igual xa non te levantas, eh? Uf, vou ter que rachar coas regras do programa e quedar aquí máis días en vez de No, 2. vente, que temos que enseñarche máis. A ver. Mira, Aquí a enseñámoste por cociña, aquí, con aberta. amplitude, cómoda. Tedes a neveira chea de imás, de fotos, vexo que sodes viaxeiros. Sí, gustanos moito Ostras, viaxar. o que semella imposible é que nesta casa haxa un desastre, porque se ti colles unha revista coas mellores casas de Galicia, de España, do mundo, ten que estar esta, case. Vamos a enseñarnos, vamos a Gustoume enseñarnos. o xesto, a ver, onde está o Ven problema, con famoso? nos, enseñámoche onde está. Vaya casa. A ver. Ven por aquí, xa verás. Xa verás o Vexamos. que temos aquí. Mira, que che vamos a enseñar. Aquí temos o desastre total. Uf, a verdade é que parece... Un trasteiro. No, parece un cuarto doutra casa, dicir, non ten nada que ver co resto da casa. Vaya caos, non sei moi ben para que empregades isto. E as paredes un pouco están tamén feitas un pouco un desastriño, eh? Aquí onde xogan os nenos, facemos Parece un tamén algo de trasteiro, dixéchelo ti. deporte, todo, sí. todo. Bueno, os expertos van ter que traballar bastante, pero non hai problema porque aquí estáse moi ben no resto da casa, que se vos parece imos para lo, e eles que veñan para aquí. Sí, É o seu perfecto. problema, casi. Perfecto. Van ter chollo, Sí. Breogán. Sí, porque Carai. Bueno, cabe imos falar todo. un pouquiño que o vexan eles, que os expertos son eles. Que decidan. Así que decidan, iso é. A ver, Anita, a ver qué tenemos aquí. Ojo. Xa temos un primer problema. O que temos é Organización. moito No, que organizar. organización. O que temos é moito que organizar. En xoga aquí gustan as pistolas, porque ten unhas cantas. Poñen unha diana ou un peluche ou así, eles van aí acertando, hai se que practican controlar un puntería. pouquiño esa afición que teñen. Practican Como puntería. se chaman e cantos anos teñen? Ares e a Cora. Ares ten 10 e Cora... Sí, e Cora debe de ter 7. Podeslle botar a culpa aos fillos, supoño. Bueno, Que son 2, non? Podemos botarlle a culpa, pero nós tamén temos culpa. Evidentemente aquí tamén é dos pais. Organización. No. Aquí dos nenos pouca cousa. Cóstame desprenderme da roupa. Entonces pode haber cousas aí de cando tiñas 16 anos ou así que cóstame un pouco. Como che gusta pintar a mona, eh? Mira, aquí o que necesito é
sistemas de almacenaxe, porque aquí Os corazóns non me salen moi ben, non? aquí é imposible encontrar os xoguetes. Como saben estos nenos o que teñen? Que poida ser un cuarto de xogos onde eles poidan seguir xogando, pero a vez ahora son cada vez máis maiores, traen deberes, teñen exámenes, entonces tamén que teñen unha zona como de estudio onde eles Vale, poidan sí, tamén sí, un poquinho estudiar. máis ordenadiño e tal. A min todo me tira... Eso debe de ser do xardín. Deixa xardín, aí, ti crees? deixa aí que non vamos a ter a sorte de pisar o xardín hoxe, que temos moito que facer. Aí estamos. Colle, toma. Xa se ixo. Veña, Cando imos. remates, xa me chamos, vale? Vamos. Veña, vamos. Mirade, xa temos aquí aos nosos expertos que veñen directos de ollar o Hola, ¿qué tal? cuarto. A ver, que pequena valoración facedes así de primeiras do que viches aí dentro? Moitas cousas. Temos que empezar por un bo descarte. Eu teño unha cousa en mente que igual Medo me das, Edu. desta vez vou ser un poquinho agresivo. Uf, preparadevos. Eu póñome aquí do seu lado. No, home, no, nas paredes. Nas paredes. Bueno, están un pouco daquela maneira. Non sei, supoño que intuíchedes que hai cativos nesta casa, Sí. Xa teñen vimos dous fillos. estuve eu de detective, xa vimos que hai dous nenos, Ares e Cora, porque o poñían no marco da porta as medidas según iban crecendo. Agora, o importante é que eles traballen e nos sigamos aquí de charla, se vos parece ben. Eso, Compis, non vos Ana, Edu, estresedes. a Ana, currar. Cartiños máis non, non? 1000, nada Mil máis, solo. 2 Mil días, un, mil dous. veña, xa pasa, non sabes sexas que bulideiro, dalle, esta veña. pelea está perdida. Sempre está igual cos cartos, dalle que dalle, R que R. claro. Como lle gustan, Este cuarto precisa dunha intervención urxente para converterse nun cuarto de estudos. Na parede, Edu prepara unha sorpresa creativa, chea de cor e de luz. Os xoguetes polo chan deixarán paso a uns escritorios amplos con almacenaxe extra. Unha aposta arriscada que pretende abrallar os nosos protagonistas. E mentre los expertos rematan o deseño, xa estamos listos para prestar axuda noutra casa.